Aquí temos uns percebes de Camariñas, da zona das Baleas. Uns percebes estupendos, a ver o color, este color negro con estas franxas vermellas que identifican o percebe galego da mellor calidade. E aquí é o máis sincero que hai. Metemos auga con un pouco de unhas follas de laurel e esperamos a que ferva. Temos auga, loureiro e un puño de sal. A auga está fervendo, agora metemos os percebes e esperamos pero nada, un ratiño, tan pronto vexamos un fervor nos percebes, xa o sacamos. É moi rápido, tan pronto está fervendo, metémolos dentro e un pouquiño que sabemos o fervor.